Un día como hoxe, 25 de novembro, escoitase moito falar sobre a importancia de ser unha muller empoderada. Eu pregunteime que é para min ser unha muller empoderada. Bueno, para min o empoderamento é algo que se dá a consecuencia de varias cousas anteriores e imprescindibles. O primeiro é o respeto. Cando eu son quen de respetarme a mí mesma, cando eu son quen de decir que non, cando quero decir non, cando eu son quen de poñer límites para non invadir e para que non me invadan, podo pasar ao seguinte chanzo, que é o de aceptarme, ser capaz de recoñecer o que son e aceptarme tal como son, sin querer, sin desexar ser unha persoa distinta, non. Isto é o que teño e con isto vou a facer o mellor que sei. Cando podo ser xusta comigo mesma, tamén coas outras persoas, cando deixo de manipularme, cando consigo que estas ideas que un día se instalaron na miña cabeza deixen de influir, deixen de manterme nun engano e son capaz de neutralizalas e decir, no, a ver, a miña realidade é esta, e según esta realidade eu actúo e son xusta. Cando se dan estas circunstancias de que me respeto, me acepto e son xusta comigo mesma, é chegar ao recoñecemento, a recoñecer o meu mérito como persoa, con todo o que teño e tamén con todo o que me falta. E cando eso se dá, o meu poder de xeito natural xa reside sobre min, porque non estou ás pensas do que os demais opinen, non necesito que se dean unhas circunstancias para estar ben ou non. A miña autoestima reside en min, no que eu opino sobre min. E se eu me respeto, me acepto e son xusta, inevitablemente vou a ter unha boa idea sobre min, vou a terme estima e vou a poder recoñecerme. A falta de empoderamento ven cando lle damos o noso poder a outros, cando outra persoa inflúe sobre as miñas decisións, cando eu actúo dunha maneira ou de outra segundo con quen estea, cando eu fago o que quero facer ou non según si a miña parella ou a miña nai ou ao meu pai lle parece ben ou non. Todas estas cousas fan que lle deamos o poder a outras persoas. Tócanos recuperalo. Recordar a secuencia, respétome, acéptome, son xusta comigo mesma, recoñézome. O empoderamento dase de xeito totalmente natural.